Fran, moitas Vamos grazas. ver nós tamén. Que viva a ferradura, aí xa temos un Sí, amuleto. Perdonad Ay. que me Ah, meta señora aquí un Domínguez, momento. ¿qué pasó? Perdonad, pero Sí, es que no, perdona. ay, siempre me pidió el cuerpo decir esto, pero ¿hay algún médico en la sala? Pero está mala, está doente, señora Palmillas. Doente estarás tú, Esteriña. Eso no son cosas para decirle a una señora. Por Bueno, Dios. a ver, que está mal, que se Lo encuentra mal, sí. A ver, lo que me pasa a mí es que me da un arrecocimiento, no sabes, una cosa así de repente, pero de repente me da trrr, y claro, yo creo que me puede dar un soponcio cualquiera cosa. Pois mira, está na noite axeitada, porque temos aberta a consulta do doutor Bellino, que está a piques de chegar. Ay, piques también me da. Ay, ya me volvió a dar los piques. Ay, pues voy a donde el doctor Vaya, este. vaya, vaya, el faga, Bellito. faga Claro, cola, ni pode faga esperar, cola. que xa vai chegar Perdonar, agora. a ver si Ah, me Veña entiende sorte, eh. luego, pues Faga me pongo cola. aquí. Mira ¿no? que ve por aí ¿Sabes? Xenerosa, anda! Xenerosa! Home, Xenerosa. estamos todos, Ti non eh. coñeces a Xenerosa, non? A mí soábame, a mí soábame. Que tal, Xenerosa? Como estamos? Boa noite. Boa noite. Que tal, Lisardo? Bueno, Lizardo. É a muller de Lisardo, Sí, Xenerosa. encantada, é que a mí xa me soaba vostede. Ai, pero eu a ti conózote, menino. Sí. A ver, claro. Que véxote sempre na televisión. Ah, moi ben, E moi ben. esa Belén Esteban. Ah, Sí. No. Esther Esteve. Non. É Belén Esteban, a ti No, conózote eu. que non son Que eu. te liache co toureiro. A mí non me engañas ti, Bueno, neniña. está ben. Bueno, No, é estás Belén equivocando. Eu son Esther Esteve. Esther Esteve. Belén Esteban. Bueno, miren unha cousa, e a todo esto Lisardo logo, que pasa? Non ven hoxe? Ai, Galloso. Non me fales de Lizardo. Non. Marchou da casa. Oh. Diz que volven 5 días. Deixoume unha carta de catro páxinas ali que ten que arreglar uns problemas, que centrarse, que, non sei, meditar. A centella que o fixo, téncheme. Non será... Non será que está profundamente enamorado? Como? Non será que está enamorado? Como sabes ti eso? Galloso, Belén Esteban é meiga. O Mallo xa se sabe. Esther Estevez. Sí, xa é o que dixen. Bueno, Belén que logo Lisardo non ven hoxe a consulta logo, non? Lisardo díxome a ver se lle podía vir eu, que sei que ten un examen e el de estudiar nunca che foi. Un examen. Un examen da Próspera ou da Apóstola ou non sei de que centella me dixo. Dixo: "Vai a ver se cho fai a ti, que eu non podo". Ven vostede para que lle fagan o examen da próstata de Da Próspera, de Lisardo. Vale, pois vaya, Bueno, vaya. pois, Vaya que estamos sorte, desexando ver esa consulta. Bueno, vou logo para lá. Ah, Venga, Ai, facela. ai. A ver, a la próstata de Lisardo. Mala centella. Boas noites. Buenas noches, señora. Está pro doctor, usted? Sí, porque ¿sabes lo que me pasa? Que a mí me dan así unos arrecocimientos, no sabe, de repente, así unas calores. Y entonces, ay, si cuadra no me entiende la señora. Mire, que me dan arrepijos, ¿entendió? Ai, Arrepijos. mala centella, pero ti pareces... Tes un sombreiro, pareces a miña Quirica, mala centella. Ah, Ah, viste cousa igual. Pero, a ver, ¿quién es Kirika? Una prima, una cuñada suya de la familia, que es guapa, Kirika, ¿no? Unha Normal. cuñada. Que cuñada nin que centella? A Quirica é unha galiña pequena que tiña ali para chocar os ovos. As Quiricas chocanlle moi ben os ovos. Moito mellor que as galiñas. Por Dios, qué original. Eso de chocar los huevos, qué original. ¡Qué desperrecha! Eso es como las canicas de las gallinas, ¿no? Chocan los huevos y ala. Y no le rompen los huevos al chocarlos. Os huevos. Digo yo, si los Os huevos. chocan. Mira, Sí. voulle dicir unha cousa. O médico está ou non está? A última é vostede ou que pinta aquí? Perdón, señora, la última yo te era buena. Yo siempre la primera, señora, porque yo soy una señora rica, con alcornia, ¿entiende? Y claro, y no es por nada, pero usted llegó después que a mí. Rica serás, vouche dicir unha cousa, neniña. Pero pareces un espantallo que teño eu ali na leira do millo pos corvos. Mira, Chuli, no te entiendo bien, Chuli. Vouche dicir unha cousa. Xa me estás enchendo algo as narices. O doctor onde vai? Mire, Porque eu veño ao doctor. Está moviendo mucho. Quero ver ao doctor porque se non vou che Ya, meter unha pero es que arvariada claro, no pero lombo. yo estaba... Tenga Se van a cuidado, caer as tenga plumas cuidado todas. con el cajato, señora, porque el cajato igual no Cajato. debería de andar con el palito Vouche dar eu ese. a ti castellano, Bueno, mire, non ve la vara. casi ya vengo después porque ahora tengo una llamada urgente que tengo que ir a la manicure. Marcha. No nos importa, ¿verdad? Pero vistes cousa igual. No, tengo una llamada, me tengo que ir. Ya vengo después. Se non parece unha curuxa. Que barbaridade. Ao final enredeime máis da conta. Hai che que ver cada cousa. ¡Hombre! Generosa! A ver, pero onde está? Que pasou, muller? Que Había alegría. aquí unha empanada dunha muller, parecía un espantallo. Un espantallo na consulta. Ai, Jesús. Pero, que tal está? Dame un abrazo, canto tempo que non a Ai, ves. non me Veña aquí, aprete a ver. moito que me lle doi Un abrazo, muller, que cariño tiña de Ai, vela. doime. Pois que guapa ven usted, dá gusto vela, eh. Que ahora lle conserva a vista. Bueno, home, pero mira, alégrome de verdad muchísimo de vela, eh, que sabía que non viña. Séntese aí, póñase usted cómodo, hombre. Ai, como lle Sí, estou. señor. Que alegría, que ben generosa. Entón, que tal, muller? A ver, cónteme como está. Como está? Todo ben? Sí. Ai, bien, estou moi mal, doctor Bello. Bueno. Quere que me desnude? Non, a ver, non fai falta, para que se vai andar desnudando. Deixes estar así que está moi ben. Cambiou con tu mala centella. Por favor, non fai falta. Cando eu era novo ao chegar ao médico, o primeiro que me mandaba a facer era espirme. Xa, Ahora botarlle a lengua fora e xa saben o que tes. xa. Ai. A ver. Sabe que pasa? Que a medicina mellorou muchísimo e non fai falta andar A vestido. A ver, que lle mira a lengüiña, a ver. A ver, ah. Este aquí ata que a lengua, ah, vale, deixe que acabo de falar, deixe. Que lle iba a dicir? Estou mirando eu, usted a última vez que veu, eu dera unha dieta para adelgazar, pero non vexo. Deume a dieta dos hidrocarburos, carísimos todos. Ai, que Como? barbaridade, que precio Que? tienen as cousas. Hidrocarburos, pero que hidrocarburos, muller? Eu dei a dieta dos hidratos. Dixen hidratos de carbono. Ah. Usted entende o que quere. Pois sería dos hidráulicos logo, pero eu Esos adelgazar non, Claro, non lle adelgacei nada, eh? Hombre, os hidráulicos, por supuesto. Eu penso que engordo co aire. Ah, claro. Usted engorda do aire, xa. Non vos ten pasado que engordas co aire, ao respirar moito? Xa. Hincha. Hincho. Sí. E digo eu, en vez de engordar co aire, se cadra non será de comer bocadillos de chourizo e de panceta e callos que ustedes na casa comen como animales, non será de eso, eh? Digo eu, cuidado. Na, Na. eso non creo que lle sea, doutor. Ah, bueno, se usted o Eu creo que é un problema da Constitución, da miña Constitución. Eu son moi ancha de hueso, son moi ancha de cadera. Entón parece que a roupa quédame todo mal, pero é un O problema sea, é un problema de Constitución. da Constitución, artículo 10. Ah, o artículo 2. Ah, moi ben, ahora Problema de Ahora sí. A Constitución é o problema de todo ahora, mira. Xa o sabemos, moi ben, Jesús. Pois mira, oime, precisamente, mire, que casualidade. Saliu outro día un tratamento novo pa xente que ten o problema de non dar adelgazado pola Constitución ancha. Un tratamento novo 100% efectivo, generoso, sí. A ser pa xente que ten cartos, que os tratamientos son carísimos todos. Non, Bueno, non. quíxome eu operar, pois. Non, que va, que va, que va. Non. Gratis. Como? Financia os sogras 100% o tratamento. Ai, alabado sea Dios. Sí, hombre, é garantizado de que funciona, eso, vamos. É que son pastillas. No, que van ser pastillas, home, é moi fácil. Mire, vamos a ver, generoso. Que? Voulle dicir como funciona. Usted mire pa min. Que guapo é. Coño, non me poñe nervioso. A ver, Como me casaría eu con Lisardo? Dios mío, gracias a Dios que tampouco. No, a ver, vamos. A ver, generoso, aquí é un tratamiento, vamos poñer. Mire, vamos a ver. Usted o que ten que facer ca cabeciña así, izquierda, direita. Izquierda, direita, así. No, máis rápido, un poquinho máis rápido. Así. Moi ben, moi ben, pois nada. A que é fácil? Xa está. Difícil, non é? Claro, sí que era E fácil. isto cantas veces ao día hai que facer? Pois mire, vamos a ver, básicamente isto usted ten o que facer cada vez que lle ofrezan de comer, ten que facer eso. Mire, un exemplo, para que me entenda, muller. Mire, vamos a ver. Generosa, Que? imos comer uns callos? Vamos. Non. A ver, generosa. Que? Izquierda, direita. Ah. Acordes, a ver. Izquierda, generosa, imos comer uns callos. Bien. Generosa, imos comer unha empanada. Xa o ten, mire, xa está. Usted, garantízolle que facendo isto. Que fai? Pero usted está se rindo de min, Lambón. Non me estou rindo de usted, que é un tratamiento, Generosa. Ten razón Lisardo. Que? Usted é un calamidade. No, que non, Usted non é Generosa, un médico Generosa, a ver, Va, non se de poña mí así. non se ría porque lle Generosa, tengo a por Dios, cabeza. Generosa. Non matei a outra Generosa, persona. non. Ai, va, Por Dios. Vai con gato. Vai con gato, vai.